Ribeira de Piquín abría este luns ao público a gasolineira de Barcia recuperada pola Fundación Municipal Terreo tras máis dunha década sin servizo. Este sábado tiña lugar a inauguración oficial das instalacións sitas no polígono industrial. Actualizamos as instalacións que hai á normativa vixente, enchemos os tanques, é dicir que son investimentos que tamén entendo que moitas veces unha iniciativa privada lle poda costar solventar, e aí foi onde atopamos tamén a Deputación Provincial. E eu teño que dar as gracias á Deputación Provincial, neste caso representada por Miguel, pola cercanía. Vamos a arrancar a actividade, se hai alguén que a título privado dentro dun ano e apetezca continuar con este proxecto, non hai ningún problema por dende a Fundación liberar os proxectos. A Deputación contribuiu con 110.000 euros a posta en funcionamento da dotación que considera un modelo de xestión pública, así o valorou o deputado nado en Ribeira de Piquín, Miguel Fernández. Un pasiño máis dos moitos proxectos, das moitas iniciativas innovadoras moitas que se están planteando neste concello por parte da corporación e por parte do alcalde, e que buscan algo moi claro, non, que é mellorar a calidade de vida dos veciños e veciñas, revitalizar tamén o municipio e, de alguma maneira, atraer e fixar población para loitaremos todos contra esas lacras que nos están afectando, que todos conocemos, que é o avellentamento da población. A Fundación Municipal Terreo leva dende o ano 2020 reinvestindo os seus beneficios noutras iniciativas. A piscifactoría de Troitasita en Santalla foi a primeira. Puxamos a funcionar a piscifactoría con persoal propio, de forma directa, con a xestión directa, igual que facemos con todos os servicios que presta o Concello de Ribeira de Piquín, e a día de hoxe podemos dicir que levamos 2 anos funcionando, que somos capaces de producir casi 50 toneladas de troitas da Ribeira na piscifactoría de Santalla. Ademais da gasolineira que prestará servizo á veciñanza todos os días da semana en horario de mañá e tarde, na actualidade o Concello de Ribeira de Piquín traballa nun novo proxecto, un polígono agroecolóxico de 16 hectáreas.